Bueno, as consecuencias van ser, tanto do punto de vista sindical como político, moi graves para a clase traballadora, non? Eu creo que o comportamento que está tendo Comisións Obreiras e UGT desde que se iniciou a crisis económica obedece fundamentalmente a razóns fora das dependencias económicas que poidan ter, obedece tamén a razóns claramente ideolóxicas. Eles, desde o principio, fixeron unha avaliación da crisis económica e situáronse nese contexto nunha posición completamente distinta a nosa. Nos valoramos desde o primeiro momento que isto era unha crisis de modelo económico, unha crisis do modelo de capitalismo neoliberal e, polo tanto, que había que enfocar todas as nosas alternativas claramente a loita por un modelo económico e social moito máis xusto, moito máis solidario, favorable á maioría social e, polo tanto, había que trasladar ese debate ideolóxico á sociedade con total e absoluta claridade. O que se trata, o que reproduce este pacto é unha versión, pero máis extrema, de todo o que foi os acordos de confederales para negociación colectiva, é dicir, contención de salarios nos 10 últimos anos. Iso dizo a OCDE no seu informe do ano 2009, en donde os salarios no Estado español creceron unha terceira parte do que creceron no resto de Europa, como consecuencia deso. Pero esta vez, o acordo que toman Comisión UGT os empresarios, co aval do goberno, significa que se pacta por debaixo xa do propio IPC. É dicir, a reclamación que facían os empresarios é admitida por eles esta vez, é dicir, se perde o IPC como referencia de incremento salarial, co cal os precios van subir moito máis cos salarios, vai haber unha inflación que os salarios non van acompañar, co cal se perde capacidade adquisitiva, se vai empobrecer os salarios, se vai empobrecer a clase traballadora. A pérdida ou a perda nestes 3 anos aproximadamente será duns 3.000 euros, é dicir, solamente calculando en función do IPC real. Entón, é unha cantidad importante, significativa, que o que representa é que os salarios da clase traballadora vai ter esa continuidade de ir transferindo as rentas de salarios ás rentas de capital. É dicir, os ricos van ser máis ricos en función de que se van apropiar de máis salario da clase traballadora, pero esta vez coa colaboración xa consensuada de Comisións UGT. Eles, polo contrario, o que fixeron foi seguir mantendo a política de pacto social, a política de colaboración co poder, e iso leva a que os pactos que asinaron tanto na época do PSOE como ora na época do Partido Popular son pactos que sempre van a favor da clase máis poderosa, a favor do capital, a favor da oligarquía financiera. Neses pactos nunca se sustancian cousas que teñan que ver realmente cos intereses da clase traballadora e que vayan na perspectiva dun cambio de modelo e dun cambio de sistema, non? Eso para nós está na clave de todo isto e, polo tanto, iso que está xenerando é, primeiro, que non se dé o debate ideolóxico entre a población, que non se dé o debate ideolóxico na clase traballadora para clarificar moi ben cales foron as causas da crise económica e, polo tanto, cales teñen que ser as saídas. Ese debate non se dá e, ao mesmo tempo, eles son plenamente conscientes que este tipo de pactos o que xeneran son frustración e o que xeneran desmobilización nun momento como este donde era clave precisamente manter a mobilización social e manter o debate ideolóxico sobre o cambio de modelo. Vai máis alá en todos os aspectos da negociación colectiva, a centraliza e ao mesmo tempo que a centraliza o que significa é que lle resta capacidade á clase traballadora de discutir, de negociar, de decidir sobre o seu propio convenio, de participar nas decisións que lles afectan. Polo tanto, como xa sujete, o que fan é apropiarse desa representatividade e restarlle á clase traballadora a capacidade de decidir, de influir na negociación colectiva, e a maiores desregula porque lles dá flexibilidade interna, moita da que querían os empresarios, fundamentalmente no tema de xornada, que vai afectar basicamente aos eventuales, é dicir, os contratos máis precarios, porque traballarán máis en función do que o empresario e as empresas queiran, e esas horas que van a traballar a máis non as van a descontar, nin as van a recuperar, nin van a traballar logo menos posteriormente, nin as van a percibir, eso vai ser así, esa matemática, esa lógica acontece dentro do mundo do traballo, dentro das empresas, porque a potestade do empresario de exigir a aquel que ten un contrato temporal que traballe máis en función de que logo lle vai a renovar ese contrato, é dicir, vai ser unha chantaxe. É dicir, te traballas máis e eu te renovarei o contrato se non me reclamas o desconto desas horas, ou se me reclamas o pago delas. Entón, te renovarei en función de como te comportes. Eso vai suceder porque xa estaba sucedendo, pero agora se vai
vai a pasar de maneira máis acusada, non? O que están a facer é traicionar claramente os intereses da clase traballadora, con consecuencias graves directas no que son un retroceso importantísimo nas súas condicións laborais, nas súas condicións sociais, na súa condición de vida, pero un retroceso tamén moi importante en algo que nos entendemos que é clave, que é no tema do debate ideolóxico, é dicir, se a correlación de forzas nestes momentos non nos é favorable á clase traballadora e, polo tanto, non podemos parar todas estas políticas tan antisociais e antiobreiras que están tomando desde o poder, se tamén no campo ideolóxico consiguen ganarnos a batalla no sentido de que o poder sale ou a clase traballadora termina interiorizando de que aquí non hai outras alternativas, nin hai outros modelos, entón sí que nos poñen nunha situación de derrota como clase para moitos anos, non? Entón nos entendemos que realmente é profundamente grave o que están a facer tanto Comisións Obreiras como UGT, non? A maiores, aquí ese acordo da negociación colectiva o que fai é darlle a posibilidad que as empresas negocien os seus convenios de maneira que a empresa influía directamente no convenio, partindo, fraccionando por grupos, incluso en sectores onde había un convenio provincial, e lle dá potestade ao empresario para negociar incluso salarios e condicións inferiores ao do convenio provincial, co cual aquí se vai dar unha fragmentación e unha división tremenda, non? Cer aqueles que estén organizados ou que teñan un sindicato como a CIGA, ou donde estemos organizados a CIGA, pois posiblemente estaremos en condicións de defender o convenio, pero en outras empresas, donde a propia empresa lle interesará apropiarse da representación colectiva, poñer os delegados que lles interesen, ou ter a estas centrales sindicales que poidan colaborar con ele, pois o que vai a suceder é que aí vai haber un retroceso importante en todas as condicións de traballo. E é evidente que no tempo en que estamos, no momento en que estamos, é dicir, empobrecer salarios, aquí hai algo que xa non se discute hoxe, é dicir, a austeridade como tal, é dicir, reducir as rentas do traballo, a capacidade adquisitiva da xente, en ningún caso significa mellorar a economía. É dicir, o Estado español, dentro do propio Estado, o 90% das empresas son pequenas e medianas empresas que viven do consumo interno, viven do que daquela capacidade de compra, de que o consumo se active en función de quen son os maiores consumidores, que son a clase traballadora. Pero aquí se fai un acordo para que realmente quen ten poder nesta sociedade, que son as grandes empresas, as grandes multinacionais españolas, se fagan coa maior parte do pastel. Neste contexto, nós entendemos que aquí o camiño sigue sendo o debate ideolóxico e a mobilización social, non? Por iso, no último secretariado confederal, que celebramos en concreto no día de onte, acordamos trasladar unha proposta á Conferencia Sindical Nacional, que máis a CIGA é a primeira vez que celebra unha reunión destas características, e nela vamos a trasladar a proposta para debatir con todos os compañeros e compañeiras que recollen un pouco que son os cadros fundamentales dentro da organización sindical, a posibilidade de promover unha folga xeral en Galiza para finales do mes de marzo. Somos conscientes de que efectivamente nestes momentos apreciase certa apatía entre a clase traballadora e desmobilización, pero tamén somos conscientes de que a situación é tremendamente dura, as políticas que vai a seguir, nas que vai a seguir incidindo o Partido Popular, tanto a través da reforma laboral como a través dos orzamentos para o 2012, van ser de recortes de dereitos realmente brutais, e, polo tanto, entendemos que aí, como CIGA, hai que, de novo, por súa frente a mobilización social, dar un paso adiante e confiar na resposta da clase traballadora. Parece-nos que iso é o camiño e nesa línea imos a seguir, non?